ben sabedes os que aquí vivides ou tal, pois son pedras grandes, moi fermosas, con formas moi singulares, na illa hai moitísimas que durante un tempo serviron de GPS para os mariñeiros. Os mariñeiros orientábanse polos cons e sabían onde deitaban as súas nasas, dese xeito se organizaban perfectamente. Así explicaba Carlos Blanco esta mañá o que son os cons, que dan nome á iniciativa cultural que se celebrará por segunda vez na Illa de Arousa do 23 ao 25 de agosto. Cultura nos cons, promovida tanto polo Concello como pola Deputación de Pontevedra, busca levar a cultura a espazos singulares e poñer en valor o que aquí se fai, tal e como destacou a concelleira de Cultura esta mañá na presentación do evento. Seguimos apostando polo tema cultural. Como vedes, agora xa se mesturan varios ámbitos, non só o cultural, senón tamén o turismo, porque se poñen en valor diferentes zonas da illa, como, por exemplo, todo o entorno dos cons e a zona do Con do Forno. O proxecto da mostra do patrimonio natural da Illa de Arousa. Da mostra tamén do patrimonio artístico que se xunta aquí na illa de Arousa, a verdade que é un polo de atracción importante pois de artistas do país pois comprometidos. O mércores 23 a partir das 8 da tarde, Xurxo Souto recorrerá os cons xunto coa Asociación Cultural Adorna. O xoves 24 ás 9 da noite, Emilio Rúa e a banda da Escola Municipal ofrecerán un concerto no Portiño e o venres 25 terá lugar a cita máis especial para Carlos Blanco. Fai un ano exactamente na actuación de Uxía arriba no Santo, no Con do Forno, comprometíme a facer parte da coral polifónica da Illa de Arousa, cumplí. Levo un ano indo a ensaiar cando podo, non sempre, pero procuro un día a semana polo menos estar con elas e con eles. E será a primeira vez que poida actuar así na Arousa con eles, levo ano e medio sen actuar na illa, entón contarei e cantarei. Imaginade a ilusión que me pode facer esta actuación. A entrada é gratuita para todas as actividades desta ruta polos cons da cultura.